Bueno, de novo, bos días a todas e a todos. Moitas grazas por acompañarnos nesta segunda parte da mañán, na cal, bueno, pois toca o turno dun debate entre tres persoas, entre tres mulleres, as cales eu admiro moito e síntome moi feliz de estar aquí xunto a elas, non? Mónica Alonso é doutora en Belas Artes pola Universidade de Vigo e, dende que foi seleccionada en 1996 pola prestixiosa Muestra de Arte Joven do Instituto da Xuventude de Madrid, obtivo diferentes bolsas e premios que lle permitiron crear en diferentes lugares. Tras moitos anos de investigación arredor da relación entre a psicoloxía, a arquitectura e a cor, e de numerosas exposicións, tanto individuais como colectivas, dende 1994, penso que o seu labor artístico é un dos máis destacados do que, bueno, pois, nun tempo foron novos creadores e agora, pois, Mónica sigue sendo nova creadora e penso que sigue plantexando unha obra chea de elementos, pois, singulares e a vez moi interesantes para a nosa plástica. Aurelia Balseiro é licenciada con grao en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago de Compostela, fixo a especialidade de Museoloxía e ten os cursos de doutoramento e o diploma de estudos avanzados. As súas liñas de investigación son ouro e ourivaría antiga. Traballa dende 1991 na xestión sociocultural da administración local, é funcionaria dende 1997 na Deputación Provincial de Lugo e directora do Museo Provincial de Lugo dende outono do 2008. Silvia García é doutora en Belas Artes, en actualidade profesora decana da Facultade de Belas Artes de Pontevedra e durante 7 anos traballou no Centro Galego de Arte Contemporánea no Departamento de Actividades. Ademais, tamén comisariou numerosas exposicións. Penso que son tres aspectos do noso, bueno, do espazo cultural da arte en Galicia que poden ofrecer tres miradas a vez diferentes e complementarias sobre, bueno, o tema do debate de hoxe. Eu, sen máis, lle paso a palabra a Mónica Alonso. Moitas grazas. Hola, bos días a todos. Bueno, eu dar as grazas por terme convidado a estar en este foro, que é tremendamente importante neste momento. Eu vou falar como artista. Sempre que me convidan procuro falar dende a miña perspectiva de artista para non desviarme moitas veces hacia outras visións que poden aportar outras persoas. Eu, cando empecé a preparar todo isto, empecé a notar todos os espazos artísticos que eu me sonaba que había en Galicia. Entón, a verdade é que me saíron un montón deles, como espazos. Por exemplo, así un barrido rápido. En Lugo está a rede museística con 3 espazos, o Pazo de Tors, San Paio de Narla, o Museo do Mar, o Museo Provincial, está a Sala de Exposicións da Diputación, está o Velo Cárcere, que xa se falou da súa liña de un espazo maravilloso, pero, bueno, que sigue unha liña non definida. Despois, o Centro de Artesanía, que a veces inauguras, que a veces inaugura tamén exposicións de arte contemporáneo. Está a Fundación A Banca, está o MIL, que, aínda que é Museo Interactivo da Historia de Lugo, ten unha sala de exposicións e se inaugurou realmente con unha exposición de arte contemporánea. E como galerías temos a Catedral e a Bautart. En Ourense, o Centro Cultural Marcos Valcárcel, que ten tamén o certame de artes plásticas da Deputación de Ourense. A Sala da Universidade, Alterarte, que tamén ten unha programación estable. A Sala Valente, do Concello. A Fundación A Caixa, a Fundación A Banca, perdón, e Galerías Marisa Marimón. Despois, en Pontevedra, o Museo de Pontevedra, que tamén ten realizado moitas exposicións de arte contemporánea, a Fundación Manolo Paz, a Facultade de Belas Artes, onde temos a sala de exposicións, a Fundación RAC, o Culturgal, que tamén se nomeou agora que ten tamén un proxecto de arte contemporánea, a Illa das Esculturas, que non tiña anotada, pero que acabo de anotar agora,
En Vigo está o Marco, a Casa das Artes, co Verbo, o Museo do Mar, a Fundación Laxeiro, a Fundación A Banca, como galerías está a PM8, que abriu agora Cubo 90 metros cuadrados de cultura en Vigo, e Bacelos, que, bueno, xa leva moito tempo sin ter programación en Vigo, pero que ten o espazo, o espazo sigue ali. Na Coruña, o tremendamente triste noticia do desaparecemento da programación do MAC, a Fundación Lesoane, a Fundación Barrié, a Fundación A Banca, María José Jove, o Quiosco Alfonso, a Deputación da Coruña, o Museo de Belas Artes, que depois comentarei que fixe un taller moi interesante que deu como resultado unha obra expositiva. Pois como galerías, Ana Vilaseco, non sei se hai algunha máis, pero, bueno, tamén quero pedir perdón se en algún momento me olvido de algún espazo, porque xa, bueno, lle di moitas voltas, pero sempre é Santiago Cegac, o Gaiás, o Auditorio de Galicia, a Zona C da Universidade, a Igrexa da Universidade, que tamén tuvo unha exposición. Pero a zona C non é da universidade. Non, a Zona C é do Concello, pero digo a Igrexa da Universidade, perdón. Zona C, perdón. Zona C, a Igrexa da Universidade, a Fundación Granel e a Fundación A Banca. Despois, como un espacio, unha fundación está a Didac, a Galería 30, Nordés, Metro, non sei se queda unha máis, e despois o proxecto Ciclón, que se iniciou agora, non? Vale. Este é un pouco a relación dos espazos que hai, non? Moitos deles, claro, con orzamentos moi pequenos, recortados, que o levan a unha programación moi limitada, unha programación moi sesgada, e dunha calidade, pois, relativa, bueno, como utilizaches tú a palabra baixa calidade, pois tamén a vou a utilizar, non? Baixa calidade. Que non dan resposta ás propostas da arte contemporánea actual, porque tamén hai que pensar que eu vou a falar dende arte contemporánea actual, dende arte actual. Da revisión que fixen de todos estes espacios destacados, eu destacaría uns en concreto que me parece que bueno, que teñen unhas cualidades que, bueno, para mí son importantes. Eu falaría do Museo Provincial de Lugo, que me parece que está facendo realmente unha labor moi interesante, porque está sabendo diversificar a través da rede museística, toda unha serie de proxectos, está empezando a traballar moito en rede, ten moitas exposicións, por exemplo, está co proxecto Museos Creativos, que está facendo un proxecto en colaboración coa Universidade Complutense de Madrid, ca Universidade da Paz, con o Museo da Tertulia de Cali, o sea, quero dicir que está facendo un proxecto realmente intercultural e internacional. Despois, pensaba eu na Fundación Manolo Paz, que a Fundación Manolo Paz ten as xornadas de arte contemporánea tamén, que vai para a terceira edición das xornadas de arte contemporánea. E me parece que agora ten unha exposición, ou non sei se xa se pechou, de Manolo Moldes, me parece. O sea, quero dicir que, bueno, é unha actividade. Didac ten exposicións, encontros, formación, observatorio e 2 residencias por invitación. María José Jove, bueno, aparte da súa actividade, iniciou este ano o Premio Investigación Artística, que é un premio a unha publicación. Despois entramos no MAC. Para min, o MAC é que, vamos a ver, co MAC se perde o que deberían de ter todos os museos. Exposicións, bolsas de creación artística no estranxeiro. Non só o artista viaxe ao estranxeiro, senón, cando volve, ten unha exposición de visualización do seu traballo, a maiores ten un catálogo e a maiores entra a formar parte da colección. Eu penso que isto é moi importante. Ten as bolsas de mobilidade para creadores que queiran facer ou teñan unha estancia fora, e necesiten un apoio para a mobilidade. Ten as residencias, que, bueno, combina artistas nacionais e internacionais con artistas locais, penso que ten unha redacción bastante interesante, despois, se queredes vela, teño por aquí redactada. E despois a atención ao rural.
que tiña un programa de atención ao rural de talleres a distintos colexios do medio rural que estaba verdadeiramente moi interesante. A Galería Ana Vilaseco ten o proxecto 12 Miradas, Programa Acción Cultural, que é tamén un programa de proxectos comisariado por Carlos Quintáns, que leva xa unha trayectoria. O CEGAC incorporou agora o Premio CEGAC de Investigación e Ensaio sobre Arte Contemporánea, que, bueno, tamén unha incorporación interesante, a verdade. Despois, que tiña que haber nomeado antes, un pouco as institucións públicas, porque, pensando na Deputación da Coruña, que ten o certame Isaac Díaz Pardo, por exemplo, é que contempla o premio adquisición de obra, unha exposición itinerante polas salas da provincia e un catálogo. Eu penso que, bueno, é un referente que está ben. E despois, bueno, tamén a actividade, por non nomear todo Pontevedra, Coruña, o Centro Marcos Valcárcel, que tamén o certame de artes plásticas da Deputación de Ourense. Bueno, eu, claro, vexo que, por exemplo, ningún destes proxectos, a pesar de ser así tamén moi completo, non está posicionado internacionalmente, algo que verdadeiramente eu creo que é moi importante para a proxección dunha cultura. Que fan, por exemplo, todas estas institucións pola arte galega? Pois tamén é unha pregunta interesante. Estiven buscando, por exemplo, artistas galegos que tiveron proxección internacional apoiados pola Administración galega, por exemplo, nomeaba a Miguel que expuxeran en Madrid Vicente Blanco e Salvador Cidrás no Reina Sofía, pero non sei, podemos pensar, pero non creo que non hai tampouco, non o sei, gustaríame reflexionar, non? Desaparece o proxecto do Marco, algo tremendamente, bueno, tremendo, non? Pero tamén me gustaría, por exemplo, nomear unha cuestión de reflexión en relación ao Marco como artista, que é que as exposicións que fixo durante a súa traxectoria foron a maioría con artistas internacionais, exposicións temáticas nas que moitas veces incluía un artista galego ou dous. Bueno, quizás a maior atención hacia a arte galega se viu no último momento, nas últimas exposicións, con Alén dos Xéneros, que foi unha exposición, ahora todos sabemos, imprescindible, Mulleres do Silencio, outra exposición imprescindible, e a exposición de Ángel Huete. Pero, bueno, destacar que eu, na miña opinión, bueno, a presencia dos artistas galegos, pois, bueno, tampouco foi excesivamente destacada. Desaparece o MAC, que xa comentei que é algo para min, o sea, é un proxecto tremendamente completo, que hai que sustituir, por exemplo, o tema de residencias, eu penso que hai que sustituir. Despois está o Gaiás, que eu vou dicir, claro, penso que é un proxecto que verdadeiramente queimou o tecido cultural galego. Mentras os cartos se focalizan, está claro que non hai realmente para distribuir e para ter en conta o que é o tecido cultural galego. Eu vexo exposicións, que as vou a ver, de montaxes desmesuradas, non sei, incluso exposicións tremendamente ambiciosas, incluso para mí me parecen desmedidas en relación ao público, non sei, bueno, vexo que hai quizás un gasto de orzamento desmesurado, que busca o mellor máis un número de visitantes, bueno, non sei, ainda non lle collín realmente a idea, o Gaiás, non? Depois, bueno, que non vamos do Xacobeo, 2021, que veremos realmente hacia onde, bueno, que está aí. Eu pensaba tamén que, claro, temos todos estes espazos, pero hai un problema. Non hai unha reflexión sobre o que a arte contemporánea é. Porque se expoñen, hai moitas exposicións, pero, claro, eu penso que non hai unha reflexión sobre o que a arte contemporánea é. Non hai conciencia da súa necesidade, eu penso que tamén, dende a administración, bueno, un pobo que verdadeiramente desatende a súa actualidade queda sin pasado. As coleccións, non hai. E despois outra cousa que vou falar dende o artista, non hai tampouco recoñecemento á profesión do artista. Dende moitos espazos non se recoñece a profesión do artista, a súa profesionalidade, en cuestión de honorarios, bueno, en cuestión de moitas cousas que se está a traballar, aínda a día de hoxe, que, bueno, sola un pouco. Entón, eu pensaba, bueno, si todo así, todo tal, pero necesidade de solucións, non? É que quixen ser así como bastante esquemática.
Eu, se me dicen, pois, a ver, que realmente que necesitamos, eu pediría orzamento para que os centros existentes poidan facer os seus proxectos e ampliálos. Pero orzamentos reais, non orzamentos que teñan que pagar a luz, os empregados, non, orzamentos reais, onde haxe realmente cartos para o que ten que ver para a programación e tamén para a produción, colección e todo realmente, non? Despois parece moi importante crear realmente un patrimonio, porque se non temos un proxecto de país, un patrimonio, pois realmente temos moi pouco. E que, claro, se se desatende ás coleccións, por exemplo, comentaba outro día, con outro artista, que na trayectoria dun artista non é só 2 obras na súa trayectoria, é toda unha trayectoria que habría que ir completando, e así as outras xeracións, non? Despois, outro tema que sí que xa quería, porque isto xa está máis ou menos traballado, que quería apuntar, é o tema das residencias. É un tema que non se chegou a facer. Eu xa me dá un pouco de apuro, porque creo que fai 10 anos que comentei o tema das residencias nun encontro sobre posibles accións na Cidade da Cultura. E daquele dicía, Dios, residencias na Cidade da Cultura. Bueno, pero era, o mellor incluso parecía como excesivo, pero é que para min é fundamental que haxa unhas residencias onde realmente se poida producir mobilidade, intercambio, produción, estancia, formación, creación, debate, exposición. É unha cousa de ida e volta. Artistas galegos que realmente poden traballar con artistas de fora, crear vivencias, e todo isto realmente, claro, cubre moitísima liña realmente do traballo, porque é produción, é mobilidade, reflexión, bueno, que cubre moitísimo, non? Eu penso que é unha cosa que habría que atender. Eu recoñezo que gran parte do meu traballo, o sea, da miña mobilidade profesional internacional foi a través de galerías, de residencias, perdón. E é unha cousa que sí me gustaría decir, por exemplo, que penso que cando un artista galego é aceptado nunha residencia nacional ou internacional, por extensión, penso que debe de ser apoiado e becado en esa estancia. Porque é unha forma de internacionalización e tamén, realmente, de produción, de proxección. E penso que sí se debería de atender realmente a unha liña, non sei, clara en ese sentido, non? Despois, eu pensaba, bueno, vamos ir ca parte utópica, un pouco así, non? Porque busca un proxectos de referencia e tal, non? E pensaba eu, por exemplo, todos estes espazos que temos aquí, outros espazos que poden, por exemplo, a Fundación Paideia, bueno, non sei, un xestor de proxectos, por exemplo, ou un mediador de espazos, realmente, non sei. Isto ten que ter ten que ser un todo, o sea, ten que haber realmente unha xestión, unha idea, para que, por exemplo, un artista teña un proxecto complexo que realizar, pois teña realmente un sitio onde ir para decir, bueno, como podo enfocar realmente este proxecto? Eu digo por min, porque teño acudido a diferentes institucións, fundacións, etcétera, para facer os meus proxectos, que fixen precisamente ese exercicio no 2015, de enseñar o meu traballo. Como non tiña a posibilidade de enseñalo en espazos, xa que me parece que a programación vai moi lenta, eu estou de acordo que é todo tremendamente lento, agora xa non pode ser así, ten que ser todo máis rápido, a visualización da inmediatez. E a verdade, fixen ese exercicio, collín e visitei o CEGAC, visitei prácticamente a todo o mundo que considerei que lle tiña que enseñar o meu traballo. E ali fun, enseñei o meu traballo e presentei proxectos, etcétera. Non coallou ningún, pero me quedei moi a gusto de telo feito, porque é que non tiña outra cosa que facer, eu penso que era o que tiña que facer. Entón, bueno, encontrei tamén unha cousa que me resultou curiosa, porque falamos do tema do rural, que a mí tamén me parece moi importante, non? Onte, buscando na Fundación A Banca, encontrei o proxecto Corrente Cultural, que está promovendo un programa de exposicións en diferentes localidades galegas. Nace do convencemento de que a arte é un elemento imprescindible para potenciar o coñecemento, o desenvolvemento, tal, e que quere espallarse por todo o territorio. Pero, claro,
exposicións, colección, o que eu vin, claro, son exposicións temáticas sobre a historia de Galicia, etcétera, pero, bueno, é o que falamos, o sea, realmente hai que introducir a arte contemporánea na poboación, ten que saber o que é a arte contemporánea, e iso ten que ser a través realmente dun apoio e dunha difusión, non? E, bueno, teño por aquí moitas outras cousas que prefiero xa deixar iso para o debate, porque vexo que é moi necesario, entonces, bueno, eu deixo aquí a miña intervención. Moi bien. Bueno, moi ben, Mónica, tamén te aplaudo. Quero agradecer en primeira instancia este convite, aínda que, bueno, si realmente está a primar a arte contemporánea, é ben certo que veño dun museo provincial multidisciplinar, pero, bueno, falaremos de todo eso un pouco tamén. Dar as gracias, como decía, o Consello de Cultura Galega, pero nomeadamente a Quintana Martelo e a Rosario Sarmiento e aos seus compañeiros coordinadores por estas e outras xornadas. É certo que se me olvidou pasar por donde o gaiteiro a darlle uns euros para que parara de tocar, porque, de verdade, que isto a min moitas veces vaiseme completamente a atención ao tema da música da gaita, pero, bueno. Quero comentar que o primeiro que cando me falei con Rosario desta xornada, o primeiro que se me pasou pola cabeza as cuestións das definicións, non? É certo que é moi acaído o título de Espacios Culturais da Arte en Galicia, sin mencionar que tipo de arte en xeral, tamén podían ser espacios ou utilizar tamén a palabra culturais é moitísimo máis amplio, pero tal como está así, como digo, é moi acaído o tema dos espacios culturais, non peches por min, que ao mellor a xente lle encanta, non o sei. Gracias. Nada, é costumbre xa teño vido outras xornadas de patrimonio e, en fin, xa me acostumbrei. O tema, como decía, dos espacios culturais da arte. Pero, concretamente, na arte contemporánea é moi acaído este termo porque engloba moitísimos espacios e bastantes infraestructuras, tanto desde o punto de vista público, estamos falando da administración, obviamente, como dentro do punto de vista privado. Pero unha teima que teño como museóloga tamén é a cuestión da banalización do término de museos. É dicir, cando falamos de museos, agora mesmo utilízase o termo para moitos centros, quizás, e realmente hai unha definición oficial, tanto na normativa legal, como en outros organismos como o ICON, que define claramente cales son as funcións e as obligacións dun museo e o que é un museo. E eu sempre o traigo, a verdad, que o leo rapidiño, pero é que a Lei do 5/2016 do 4 de maio do Patrimonio Cultural de Galicia define perfectamente. É dicir, os museos son institucións de carácter permanente, abertas ao público, sin finalidade de lucro, orientadas á promoción e desenvolvemento cultural da comunidade en xeral, por medio da recollida, adquisición, inventario, catalogación, conservación, investigación, difusión e exhibición de forma científica, estética e didáctica de conxuntos e coleccións de bens patrimoniales, etc. Dentro desa propia definición xa aparecen as funcións, pero aínda así e todo hai unha clarificación de cales son as funcións do museo, tanto na lei que estou facendo referencia como tamén a de Patrimonio Histórico Español. Pero, bueno, en todo caso, vou seleccionar solamente unha das funcións dos museos, de todos os museos, que é a organización periódica de exposicións científicas e divulgativas de carácter temporal. E por aí un pouquiño por donde iría tamén a cuestión da arte contemporánea, que, por exemplo, do que falaba Mónica, efectivamente, no Museo Provincial de Lugo expuxo e seguirá expoñendo, faltaría máis. Pero é un pouquiño por donde quero ir, non? Recentemente, e a vida conta desta, eu chamolle banalización, porque en certa medida é así, o ICON, que é o Organismo de Museos Internacional, como xa sabedes todos, revisou
a definición de museos no ano pasado, no 2017. A vida conta da variación dentro do concepto e, por suposto, das funcións que teñen os museos. E deixouna deste xeito. Esta é a definición máis reciente e que ten que ver un pouquiño ca novas perspectivas e cas novas posibilidades e debates que houbo en torno ao que é un museo e para que sirve. E o deixou esta definición. O museo é unha institución sin fins lucrativos, permanente, ao servicio da sociedade e do seu desenvolvemento, aberto ao público que adquire, conserva, investiga, comunica e expón o patrimonio material e inmaterial da humanidade e o seu medio ambiente con fins de educación, estudio e recreo. Por suposto, moi parecida á definición que aparece na Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, que, como sabemos todos, basease tamén na primeira dos anos 90. Bien, con respecto ao Museo Provincial de Lugo, xa avancei antes que se trata dun museo que ten a súa orixe, xa o seu intento de formación e de creación. Concretamente, o último dato que teño eu na miña investigación publicado é de 1846, e a mediados do século XIX, dentro do tema da Comisión Provincial de Monumentos Histórico-Artísticos, da de Lugo e tamén das Xerais, xa había intentos de crear un museo en Lugo. Non foi hasta realmente 1912 cando a Diputación se toma en serio recoller esas inquietudes de un grupo de lucenses, non podo falar de institucións, sino máis ben de persoas con inquietudes culturais, de crear un museo. E desde 1912 ata 1932 non se toma o acordo real de realizar, de nomear unha comisión xestora para que se faigan unhas bases e se cree o Museo Provincial de Lugo. Bien, ábrese en 1934 no Pazo de San Marcos e no 57 vai hacia onde está agora, que é no antigo convento de San Francisco, reformado a tal efecto. Pero a primeira finalidade do Museo Provincial de Lugo, en concreto, como moitos dos museos provinciais, que casi todos se crearon, probablemente o Museo Provincial de Lugo fora o máis tardío, porque ten relación tamén un pouquiño con esas comisións de monumentos que falaba antes, e esas tamén, a súa vez, son consecuencia das leis desamortizadoras e do problema da custodia e da conservación do patrimonio cultural en xeral. Pois, como decía, a primeira finalidade dos museos provinciais, e concretamente do noso, era facerse cargo do inxente patrimonio que estaba diseminado, concretamente na provincia de Lugo, en varias institucións e coleccións públicas e privadas, pero en todo caso diseminado para xuntalo, conservalo, fomentalo e preservalo nunha institución ad hoc. Esa era a finalidade, pero tamén teño que decir que, bueno, tamén o teño publicado, non é cuestión de reiteralo polo miúdo, pero é certo que o Museo Provincial de Lugo, en primeira instancia, era un museo de belas artes e de arqueoloxía, basicamente. A denominación xeral de Museo Provincial de Lugo veu a posteriori dos anos 40 e realmente, aínda así, aínda que xa era Museo Provincial de Lugo, hai un acordo da Xunta Reitora dos anos 60, de 1962 concretamente, donde se reforman os estatutos e se dice claramente que o seu nome oficial é Museo Provincial de Lugo. As coleccións fundacionales sí que é certo que son de belas artes e de arqueoloxía, tamén artes decorativas industriais, etc. Pero tamén conforma etnografía, ahora mesmo tamén podemos falar incluso de antropoloxía, a vida conta das novas coleccións amosadas. En fin, que se trata dun museo multidisciplinar. Dentro de elas, como decía, as coleccións fundacionales baseábanse nas belas artes e na arqueoloxía. E logo tamén se me ocorreu un poquinho, falando do concepto, o importante que é o concepto, que xa o decía Manquiña, pero bueno, o Centro da Arte Contemporánea e os museos de arte contemporánea. Realmente a división que había antes entre un centro de arte contemporánea, estou falando como historiadora da arte e o que aprendimos na facultade, non? É dicir, a diferencia entre un centro e un museo de arte contemporáneo era basicamente a ausencia de colección permanente por parte duns e a exposición permanente de colección por parte dos outros. Iso hoxe en día está claro que xa os límites non están tan marcados, son moitísimo máis difusos e é así, porque moitos centros de arte contemporáneo teñen, obviamente, colección propia e van incrementando e aumentando co paso do tempo. Pero, ainda así, un centro de arte contemporánea
estaba definido como un espacio de produción, de exhibición e dinamización da produción cultural e artística e entendendo por cultural e artística, é dicir, que englobaría tamén todo o que é o patrimonio cultural. E, bueno, en realidade, na actualidade, as institucións que traballan na arte e na cultura contemporánea, se seguimos o concepto que tiñamos historiadores da arte desde a Revolución Francesa, co cal abrangue moitísimo arco cronolóxico, pero, bueno, tampouco é o caso actual. Agora xa se dan outras marcaxes temporais. Pero, bueno, eu pensaba, en primeira instancia, que era necesario clarificar os conceptos, basicamente, para logo debatir, para logo repensar cales son as institucións realmente que teñen maiores, digamos que, traballos a facer con respecto a todo isto do que estamos a facer. Incluso, tamén, estuven manexando outras visións multidisciplinares sobre a arte contemporánea e ata aí cheguei a artigos relacionados con sociólogos e antropólogos sobre a arte contemporánea que xa apareceron conceptos como, por exemplo, os que se desenvolveron pola mañá, que máis que preguntas xa foi un inicio de debate, o que xa empezamos a facer pola mañá despois da soberbia conferencia de Ramón Rozas, pois, como decía, agora xa se están facendo todos, aquí estamos obviamente ou estades, máis que a min probablemente, todo o que é o tecido que realmente está en contacto ca arte contemporánea. Está a administración pública, están, non sei, supoño que haberá tamén galeristas e demais, e hai comisarios, hai directores, hai, en fin, xente que é xestores culturais e representantes tamén de outras artes que non son as artes plásticas, non? Falaba a miña compañeira tamén da música, falaba dos audiovisuais tamén Ramón Rozas, etc. Bueno, pois o que decía eu é que un dos temas que salen por respecto, cando queres que pare, avísame, con respecto aos estudios multidisciplinares desde a antropoloxía, desde a socioloxía, e é moi curioso que subrayei aquí unha cousa que saleu, e é que se está insistindo por parte destes sectores en advertir a función cómplice do museo en ciertas estrategias de dominación política, depredación económica e control social. Eso pareceume bastante forte, pero continúo igualmente, porque hai que ver un pouco todas as opinións, dice: a bella vocación desenmascaradora de boa parte das vanguardias artísticas dos movimentos sociais e políticos máis críticos que levan décadas evidenciando a tendencia dos sectores hexemónicos da sociedade a secuestrar ou monitorizar a creatividade humana para facer dela unha fonte de legitimidade simbólica cando non un simple negocio. Isto o desenvolvo aquí para reflexión, non porque esteña de acordo nin de desacordo con elo. Pero, bueno, o fío dos nomes, dos conceptos e demais, dende a época posindustrial, deu en chamarse contenedores culturais a unha serie de espacios de arte que tamén temos aquí, que non solamente fan cuestións relacionadas coa arte contemporánea. E estes contenedores culturales que lle chamaran agora, como decía, na era posindustrial e que realmente tamén entrou en concordancia con a aparición da nova museoloxía dos anos 90, etc., foi o que realmente tamén deu en facer cambiar a perspectiva que tanto a sociedade como os profesionais podían ter do que era a creación contemporánea. Con respecto ao tecido, ás infraestructuras e todas estas cuestións están moi ben referenciadas tanto por Ramón en primeira instancia como por Mónica agora a nivel en Galicia, pero por facer unha pequena reflexión e para xa centrarme no tema de Lugo, Lugo é unha cidade de 100.000 habitantes, non sei se superará un poquinho por encima os 100.000 habitantes, pero en todo caso pasamos unha época na que vimos pechar galerías de arte emblemáticas, pero agora mesmo realmente abríronse outras dúas máis, unha delegación dunha galería a nivel
entendendo galería como un espacio concreto de mercado de arte onde se expoñen periódicamente, se fomenta a creación artística, pero tamén como único modo, porque hai outros espacios culturais que realmente teñen como secundario a realización de exposicións e a venta de obra, non? Que realmente foron as que sobreviviron na época de crise, pero actualmente temos outros dous espacios novos de galerías de arte e temos tamén outros espacios culturales, como ben apuntaba a Mónica, a parte do Museo Provincial de Lugo, que ten unha sala de exposicións temporais e outras dúas multiusos que tamén se utilizan para exposicións de tipo sociocultural, didácticas e demais, a parte de artísticas, e tamén outra sala na propia Diputación Provincial de Lugo, que é de quen dependeu desde o principio, sigue a depender o Museo Provincial de Lugo e a Rede Museística Provincial, que non ten autonomía nin administrativa nin económica. E, bueno, xa tamén un pouquiño para pechar esta cuestión e falando das galerías, é certo que agora temos relativamente claro que o termo galería vai en relación co que falaba antes, pero non hai que olvidar que o termo galería realmente tamén era unha exposición e ven do italiano en primeira instancia, da Galería dos Uffizi en Florencia, e a partir de aí tamén en época moderna se denomina National Gallery ou Tate Gallery, en fin, a outros museos de arte contemporánea, co cal non é que seña un concepto a aplicar exclusivamente a promoción, a venta ou a amosar a arte contemporánea. Con respecto a un tema que non se sacou, pero moi por enriba, eu quixera aportar uns datos que áridos, obviamente, porque se estamos a falar de presupostos e de orzamentos, pois é así, pero quería publicar un poquinho que é o orzamento que ten o Museo Provincial de Lugo. Estamos falando, xa digo, que é un museo emblemático da provincia de Lugo por antonomasia e que, a pesar de outras recentes incorporacións como o Museo de Historia Interactiva da Cidade, que realmente, pois, á luz desta definición, tampouco sería un museo, e tamén con respecto a outras redes museísticas que son máis ben coleccións visitables ou xacementos visitables, como por exemplo os de arqueoloxía do Concello de Lugo, pois quero falar en concreto de orzamentos e vou a falar dun orzamento absolutamente excepcional que foi o ano 2009, cando o Museo Provincial de Lugo tivo o 75 aniversario e se lle dotou dun presuposto extraordinario, que foron de aquela, no 2009, 2.666.302,04. No 2010, 2.472.000 redondeo. No 2011, 2.325.000 redondeo. Para non seguir por os anos, voume referenciar agora. No 2017, 2.299.847. E no 2018, por primeira vez, subeu, pero fixádevos, de 2.299.000 e pico, 2.369.000. Pero hai que sinalar que o orzamento da Diputación para o ano 2018 había disminuído un 1,72% no tema xeral, xa vos digo que o museo depende da Diputación, como consecuencia tamén da estimación de ingresos estatais que diminuiu. Bien, pois deste orzamento que temos no Museo Provincial de Lugo, 1.624.047,62 é para o capítulo 1, gastos de persoal. En realidade, nos queda para gastos correntes 702.276,93 euros, dos que a maiores podemos incrementar 42.000 para investimentos reais. É dicir, que os capítulos fundamentais donde vai o orzamento do museo é o capítulo 1, o 2 e o 6. Fundamentalmente o de gastos de persoal. Bien, e con respecto a nosa laboura, bueno, pois realmente non trouxen, iba a traer un PowerPoint, pero estamos aínda co proceso de elaboración da memoria de actividades e de traballos realizados no ano 2018. Trouxen a do 17 para que servira como exemplo, porque a 18 aínda non a tiñamos, pero como exemplo un poquinho do que estamos a traballar. E no que estamos a facer concretamente no Museo Provincial de Lugo son, a parte das exposicións temporais, as actividades e logo tamén cuestións de investigación, de
formación, de difusión, de comunicación, etc. Pero, concretamente, no apartado das exposicións, na sala realmente trascendental do Museo Provincial de Lugo, contando tamén as outras exposicións que temos, as outras salas de exposicións a multiusos e o refectorio que tamén utilizamos, a veces como complemento e a veces como exposicións independentes, temos no 2017, xa digo, que teño o cómputo realizado, 15 exposicións. E no Pazo de San Marcos, que tamén é unha sala que se utiliza para exposicións de todo tipo, pois tamén realizamos 7 exposicións. Pero a maiores tamén temos exposicións itinerantes, que tamén se falou antes, baseadas fundamentalmente en fondos museográficos, en fondos do museo. E, concretamente, no ano 17, levamos unha de balde polas institucións que non lo piden, sempre institucións culturais, docentes ou, dese tipo, socioculturais, unhas 12 exposicións. Todo este traballo tamén está en consonancia con, como digo, cos programas de museoloxía social, co programa escolar, que é responsabilidade da miña compañeira Encarna Lago, que é a xerente da Rede Museística Provincial, e a través de, como digo, dun programa importantísimo internacional de museoloxía social, un programa escolar do que se fai de Nadal e verán, fixos, aparte de outras cuestións, como, por exemplo, os traballos realizados a través dos clubes que se teñen no museo. Bien, termino porque senón vou me enrollar moito, pero número de visitantes do ano 2017, 51.869. É certo que non todo debe ser cuantificado, porque as cantidades poden ser utilizadas para moitas cousas, pero, en todo caso, decirvos que a recopilación, quero dicir, o cómputo total de visitantes no ano 2017 superou 2015 e superou 2016. E é unha cuestión que vai tamén increscendo. Realmente non recordo un ano que realmente non supuxera un incremento, aínda que fora leve, de visitantes. E tamén, a raíz deso, hai que mencionar dentro do ano 2017 todos os recoñecementos que recibeu a Rede Museística Provincial polo seu traballo. Bien, non me estendo máis porque xa me está avisando Ramón que xa é suficiente, pero logo, efectivamente, teremos debate para falar do que seña menester en base tamén aos museos provinciales como parte pequeniña deste tecido cultural e artístico do que estamos a falar. Gracias, perdón. Bueno, vou intentar ser breve. Perdón. Non, eu non son... Non me dou conta. Enrollome como unha persiana, pero creo que xa se falou de moitas cousas importantes no panorama, entón eu quero incidir en algunhas outras cousas das que se falou aquí do panorama, non? E é un punto de vista autocrítico que creo que é necesario que fagamos as institucións, os organismos implicados na arte e na cultura, non? Comezando, no meu caso, como decana de Belas Artes, pola autocrítica da propia facultade. Temos unha sala de exposicións que depende da vicerrectoría do campus de Pontevedra e non fomos capaces de convencer a universidade de que os artistas non traballan gratis e que se requiren cartos para a produción. Eso non o conseguimos, cambiou o equipo rectoral e todavía nos damos conta que se necesita moita pedagogía. É increíble que dende a facultade temos claro que hai que loitar contra a precariedade dos titulados universitarios en Belas Artes e, aínda así, non conseguimos na nosa propia universidade que nos fagan caso con... Sigue presente esa cuestión de que só a visibilidade xa é algo positivo para os artistas, non? Entón, creo que é necesario que fagamos autocrítica, sobre todo porque creo que detrás de todo está un mal tamén presente na educación que
que non falamos do ben común, non falamos do traballo cooperativo, non falamos do traballo en equipo e non falamos do traballo en rede. E en ese sentido, creo que a Rede Museística de Lugo é un exemplo positivo que deberíamos tomar de exemplo en outras áreas. No? Pecamos de centralismo, pecamos da queixa continua porque temos moitísimas razóns para queixarnos, pero é verdade, eu tamén me pregunto por que vivimos de costa a Portugal, por que en Galicia non hai un lugar como Maus Hábitos, ¿no? Por que falta distintas capas de traballo que non todo sea a primeira división como Serralbe, sino capas a distintos niveis. Tamén quería decir que a parte dos espacios que se falou aquí, hai outra maneira de facer as cousas que tamén está presente entre o público, xente do taller abierto de Pontevedra que traballa por proxectos con rapaces e fixeron intervencións valiosísimas como Museo de Pontevedra e no espacio público de Pontevedra, a sala apóstrofe de Vigo que ten un certamen de plástica, o colectivo RPM, por exemplo, un colectivo onde está un exalumno da facultad, Félix Fernández, e conseguiron co Agadic facer as residencias Paraísos, a residencia Paraíso, que eran residencias de artes escénicas en distintas salas, incluídas este ano a sala da facultade, polo tanto, e, bueno, hai outros exemplos, como a plantación en Ourense, que organiza talleres, é unha autónoma, non é nin siquiera unha pyme, é unha muller que organiza en Ferreira de Pantón residencias de artistas, onde viu residencia de artista no cursos de fin de semana, cursos dunha semana, con Víctor Erice, con Pedro Costa, con cineastas, e este fin de semana ven un cineasta francés que fixo unha película moi fermosa que é Tener e Ser, o Ser e Tener, sobre unha escola unitaria no rural de Francia. Polo tanto, creo que debemos partir da autocrítica, tamén creo a autocrítica do propio Consello de Cultura Galega, tamén está entre o público algunhas das persoas que saíron da sección de artes plásticas como Chus Martínez, Miguel Anso, Natalia Poncela, Almudena, Camilo Franco, deso non se fala, creo que hai certo problema de relevo xeracional onde non estamos, eu me incluyo, non estamos deixando espacio de traballo ás novas xeracións, aínda que xa digo, incluso tamén me faltou decir, hai unha iniciativa privada en Ourense que creo que se chama Sende, onde traballan a ilustración e fans talleres internacionais e coworking nunha aldeiña perdida en Ourense. Nos falta máis reflexión sobre o rural. Outro dos exemplos, por exemplo, sería os estudos en Mancomún, no que está implicado Fran Quiroga, é un colectivo que organizaron ruralidades e feminismos con outra maneira de traballar a xestión cultural e o activismo. Polo tanto, eu creo que temos que recuperar esa idea de que na educación temos que volver ao ben común e temos que facer unha reflexión de por que fallamos como colectivo. E, volvendo a autocrítica na facultade, nós seguimos na facultade nun 90% transmitindo unha educación do artista individual, con senio individual, con unha trayectoria individual. E moitas das persoas que acaban na facultade teñen como único horizonte emigrar. Se siguen indo a Inglaterra, a Berlín, non atopamos unha maneira de facer ver que hai, que debemos e que temos un compromiso coa nosa realidade máis próxima e que debemos ser actores de elaborar un futuro posible para o noso colectivo. Por un proxecto europeo estiven en Montevideo e chamoume moito a atención a implicación social da universidade que percibín ali no debate en Uruguai. Era un proxecto europeo onde íbamos de distintos países e entón dime conta da ausencia no debate cultural, artístico e universitario do impacto social do que facemos. E iso creo que é porque estamos demasiado, as institucións solemos ser endogámicas, temos as nosas polémicas, ás veces non atendemos, somos incapaces de conectar coas novas xeracións. Ahora mesmo na facultade, por exemplo, na última xunta de facultade, que foi a semana pasada, unha profesora coordinadora do Máster de Arte Contemporánea
lle dixo aos alumnos que non visitan exposicións e unha representante de alumnos dixo que igual non lle interesaban as exposicións que había actualmente. Eso me fixo reflexionar sobre que temos un conflicto tamén na facultade, cada vez os estudantes están máis interesados no cómic, na novela gráfica, na ilustración, no diseño, e no conxunto da facultade, ante a proposta dunha nova carreira de diseño e creación, pois se revelou que había un malestar entre unha parte do profesorado, se produciu un enfrentamento ademais entre profesorado e alumnos, porque os alumnos estaban falando da demanda de novas titulacións en diseño, que se contemplara a ilustración, por exemplo, e o profesorado, unha parte do profesorado, non o entendía así. Entonces, estou falando de conflictos xeracionais nos que eu estou personalmente implicada, non? E tamén temos que cuestionarnos os espacios de aprendizaxe, os espacios de debate. As facultades son espacios de aprendizaxe, pero deberían ser tamén lugares de encontro e de debate, e a educación, como o espírito crítico está moitas veces ausente da educación. Nos chegan á universidade persoas que aprenderon a ser invisibles durante o instituto, que lle censuraban as súas opinións. Durante a educación primaria e secundaria, o conxunto dos estudantes aprendes a que é mellor non mostrar a túa opinión porque pode ser penalizada, e logo, cando chegas á universidade, é moi difícil revertir ese hábito de invisibilidade, non? E isto é algo tremendo. Tamén é verdade, estou de acordo. Eu tive un exemplo ano pasado, me contaron que unha farmacéutica estaba dando plástica no instituto dos meus fillos, e o que daba era acuarelas, facer mandalas con acuarela, e se te salías do mandala te iba sacando 0,1. O sei porque a miña filla lle deixou as acuarelas un veciño e me dixo, non, é que o exercicio é facer mandalas sin salirse do contorno. Sigue habendo, ademais, un sesgo de xénero na educación, sigue sendo tremendo, e moitas veces non nos damos conta destes temas, debato con estudantes que queren ser profesores de secundaria. As nenas se lle sigue dicindo na escola que bonito, que limpio, que adornado, que letras tan estupendas de brillantina, e ese decorativismo cala a fondo de moitas rapazas, e sin embargo, todo o traballo imaginativo onde alguén crea un planeta de dinosaurios, unha cidade, entón se lle di, no, pero isto está feito unha chafallada. Entón se promove, neste campo se sigue promovendo as manualidades, a decoración, etc. É verdade que se traballa por proxectos como excepción, pero é un problema moi grave, e creo que as institucións deberíamos estar máis conectadas e aprender a traballar en rede, porque a universidade non está conectada cos institutos, os institutos non están conectados coas escolas, e toda vez, non? Eu lembro que hubo algún exemplo, en concreto unha compañeira no CEGAC, Cristina Trigo, levou a cabo seminarios con institutos que duraron varios anos. Eso é a excepción. Nos limitamos a visitas diarias. Eu tamén fixen visitas guiadas no CEGAC e me preguntaba que podía ver un rapaz de Burela se nun solo día o levan á Catedral, o Museo do Pobo Galego e o CEGAC. Non pode ser que queramos con unha sola visita escolar non, digamos, tapar a eiva que é ao longo de todo o ano. E hai plataformas e hai moitísimas maneiras de facelo. E temos, a propia universidade ten que darse conta que hai xa moitas plataformas para aprender. E a través de unha referencia nas redes sociais de María Yáñez, que logo lembrei que foi unha xornalista que estuvo no País na crise que falábamos dos medios de comunicación, pois eu tiña, cando existía El País Galicia, tiña unha columna de María Yáñez que falaba sobre o rural galego moi interesante, e María Yáñez falou de dous youtubers, falou dun en concreto que é Jaime Altozano, que é un experto en análisis musical. Por curiosidade me fun a ver eses cortos en YouTube de Jaime Altozano, onde fai un análisis moi
en certa maneira académica, pero moi interesante, é un gran divulgador do análisis musical, en este caso do que falaba María Yáñez, era de Rosalía. Resulta que a súa parella, Ter, fai o mismo, ou fai píldoras de YouTube acerca de arquitectura. É arquitecta e fai análisis de diagramas arquitectónicos, de arquitectura, fala de Le Corbusier, en plataformas de YouTube. Bueno, pois eso tamén o temos que ter en conta. Tamén temos que ter en conta que hai novas plataformas para aprendizaxe e non pode ser que na universidade teñamos un profesorado donde sigue pensando que os seus apuntes, o seu PowerPoint desde hai 25 anos inamovible. Esta referencia, por exemplo, a un PowerPoint inamovible, o atopei tamén nun biólogo buscando nun foro sobre investigación e estancias de investigación, o atopei nun biólogo que fixo unha ironía sobre os profesores que creen que os seus apuntes son a Biblia e fai a cada xeración copiar os apuntes, non? Etcétera. Entonces, sabe, digo, a miña idea era facer un pouco como de autocrítica colectiva, porque as novas xeracións teñen outras necesidades, teñen outras velocidades e iso tamén o hai que ter en conta, non? Eu atopeime como sorpresa, por exemplo, que o meu fillo de 18 anos debeu ver en Twitter que acababa unha exposición no CEGAC e saliu del decir, pero esta exposición acabou, vai acabar esta exposición, vamos a ver esa exposición. Que alguén de 18 anos che diga a ti que vai haber unha exposición, xa é un triunfo educativo, digamos, en certa maneira, non van sempre obligados. Pero en eso tamén influye que haxa institucións que teñen en conta que as redes sociales é unha nova ferramenta educativa. Dende a facultade, en canto nos sumamos ao Facebook, nos avisaron os alumnos que eles estaban en Instagram. O sea que está clarísimo que sempre levamos a de perder e levamos un retraso inmenso. Pero hai que ter esa vontade, quero dicir, se facemos a reflexión colectiva, hai que ter a vontade de traballar en rede, de traballar en equipo e recuperar a idea de que como colectivo podemos facer cousas. En este sentido, eu tomo o exemplo de Santiago Cirujeda, que como arquitecto, cando traballa con un grupo de nais que necesita un comedor, se pon a construir con ese grupo de nais. O sea, Santiago Cirujeda é recoñecido por esas recetas urbanas, pero busca as maneiras legales para que un grupo de voluntarios podan construir un comedor para un colexio. Polo tanto, bueno, como decía antes, o traballo por proxectos co exemplo de Taller Aberto, por exemplo, hai moitísimas cousas que deberían se realizarse na educación e que son excepcións e en moitas cuestións estamos indo para atrás tamén, aínda que non o dicen, tamén parte da autocrítica, por exemplo, na facultade é a ausencia da arte galega, que desapareceu no plan de estudios e con un rapaz o que llevou a tutorizar o traballo fin de máster no mestrado de secundaria para ser profesor de secundaria, pregunteille si sabía quen era Isaac Díaz Pardo e me dixo que non. Lle dixen si sabía quen era o que era Sargadelos e me dixo que algo lle sonaba. E esa persona saiu da Facultade de Belas Artes. Por lo tanto, esa é outra das eivas das que deberíamos falar e hasta aí a miña proposta. Gracias. Gracias.